Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños de Rías Baixas mantiveron un bo posicionamento no mercado nacional durante o último exercicio no que mostran especialmente a súa fortaleza en valor. Todo isto a pesares de que España viviu unha retardación no consumo de viño con DO este último ano. É unha das conclusións que lanza o informe da consultora Nielsen IQ de setembro de 2023, presentado a máis de 80 profesionais do sector de Rías Baixas. Os viños con denominación de orixe diminuíron as súas vendas na canle de alimentación e hostalería nun 2,4% en volume, mentres que en valor aumentaron un 5% as súas vendas, pasando dos 2.142 millóns de euros aos 2.250 millóns en ambas canles entre o ano comprendido entre setembro de 2022 e setembro de 2023. Pola súa banda, Rías Baixas situouse como a segunda DO de España en valor de vendas de viño branco con denominación de orixe nas canles de alimentación e hostalería, manténdose como a terceira no caso de volume de vendas. Se ampliamos estes datos, o segmento de viño con denominación de orixe, Rías Baixas ocupa o cuarto lugar no top 10 de DO de España en cota de valor e o oitavo no caso de volume de vendas. Segundo explica o informe desta consultora, as áreas con maior venda dos viños de Rías Baixas son o noroeste de España, Galicia, Asturias e León, seguidas polo leste, comunidades de Valencia e Murcia, así como Albacete, o sur de España, Andalucía e sur de Extremadura e as áreas metropolitanas de Barcelona e Madrid. A confianza do consumidor nos viños de Rías Baixas queda patente en 2023 coa comercialización de máis de 35 millóns de botellas, equivalentes a 26.200.000 litros en todos os mercados. Desta produción, case o 30% destinouse aos mercados internacionais, onde o prezo medio foi de 7,78 euros o litro. Con Estados Unidos e Reino Unido a cabeza en volume e valor, o continente americano é o que máis viño importa desta denominación de orixe galega. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños de Rías Baixas estiveron presentes estes días na Feira Internacional de Viños e Bebidas Espirituosas Prowein na cidade alemá de Düsseldorf. Unha edición máis a caseta do Consello Regulador estivo situada no pabillón internacional do ICEX e albergou un túnel do viño con 111 marcas pertencentes a 58 adegas. Dito espazo de cata colleu unha gran variedade de marcas e de tipoloxías de viños da denominación de orixe. Ademais, a caseta de Rías Baixas tamén contou cunha zona ocupada por 8 adegas que acudiron á feira como coexpositoras. Alemanha está situada dentro do top 10 de principais mercados de exportación da denominación de orixe Rías Baixas. No exercicio de 2023 exportáronse a dito país 152.000 litros, que traducidos en euros foron 1.345.000 euros. A importancia deste mercado fai que conte cun plan promocional específico que este Consello Regulador desenvolve no país dende hai anos. Tamén estivo presente por primeira vez na cita cun posto propio a Xunta de Galicia, cun espazo de 175 metros cadrados. O Goberno galego quixo favorecer a potenciación da marca dos viños para seguir impulsando a competitividade. Hoxe estamos
nunha das principais ferias internacionais de viño, ProWine, en Düsseldorf, acompañando unha representación moi importante de bodegas galegas. Eu creo que o máis representativo que temos que trasladar é o nome de Galicia acompañando esas bodegas, as 5 denominacións de orixe aquí presentes, todas xuntas, facendo unha referencia ao que é hoxe Galicia no contexto internacional. É un viño de referencia. González remarcou en Düsseldorf a importancia de apoiar dende a Xunta e baixo un paraugas común a participación dos viños galegos nunha cita de relevancia internacional como ProWine. E sinalou que estes eventos facilitan establecer novos diálogos comerciais entre produtores e operadores. Un viño nesas 5 denominacións de orixe que, como digo, veñen conxuntamente aquí, traendo o nome de Galicia, presumindo dese nome de Galicia dentro dunha promoción conxunta pola que está apostando a Xunta de Galicia e vamos a seguir, por suposto, apoiando a marca Galicia porque é a marca que vende e é a marca que traslada esa calidade tamén aquí en Düsseldorf en relación cos nosos viños. Máis de 50.000 profesionais de todo o mundo participaron nesta cita considerada unha das máis importantes a nivel internacional, que abriu as súas portas o pasado domingo e pechounas o martes. Contou coa presenza de 5.700 expositores de 60 países. En canto o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas xa ten programadas varias accións de promoción, entre as que se atopa a asistencia en abril ao Salón Grumets en Madrid e a London Wine Fair en maio. O movemento Slow Wine xurdiu hai cousa dunha década, herdeiro da filosofía Slow Food que promove un consumo responsable, de proximidade e o máis respectuoso posible coa contorna. En base a estes principios naceu a Feira de Viño Castes que dende o 2017 se celebra en Vilagarcía. Non deixa de ser un discurso o máis razonable posible, o sea, kilómetro cero, non é de consumo, autarquía me refiro, de consumir únicamente o de entorno, pero de cabeza, ao fin e ao cabo, de mínimo impacto medioambiental, ao fin e ao cabo, porque si estamos consumindo sempre produtos de fora, únicamente procesados e todo eso, pois é un agravio, ao fin e ao cabo, para a economía circular da zona. Este xeito de vivir o sector vitivinícola levou a Castes a estar presente en Boloña nunha das principais feiras deste movimento, a Slow Wine Fair. O proxecto Vilagarcía formou parte da representación galega que nesta edición ocupou unha posición privilexiada. Era a única zona regional representada ali na feira, representativa, bueno, ali hai sobre 1.000 adegas representadas de todo o mundo, sobre todo de Italia, e logo de outros puntos do confindo, bueno, desde Australia hasta Perú e demais. Este ano fomos como invitados como regionalismo, éramos 12 adegas. E o seu paso pola feira centrouse na experiencia do sector galego, en concreto de como se coidan e recuperan aquí os solos, xa que esa cuestión era o eixo temático de edición deste ano. A temática era de solos o que fai cada unha das rexións a nivel regenerativo, equilibrio, ecosistema, e intentar un poquinho o orixen ou o fundamento da viticultura, ao fin e ao cabo. Non é unha tendencia, é algo que toda a vida leva acontecendo, pero que pasa que perdemos un poquinho o norte. É un pouco esa volta aos cultivos de equilibrio ao fin e ao cabo. A delegación galega aproveitou tamén o seu paso por Boloña para ofrecer varias actividades que serviron tamén para promocionar os viños galegos. Ali o que fixemos foi catas comentadas, un poquinho dando representatividade a nivel xeral do que é Galicia, desde as 5 DOs e as IXPs. Logo aparte participamos en ponencias, en algunha mesa redonda donde se poñía como temática central o tema dos suelos e o que se estaba a traballar en cada unha das zonas do mundo, ao fin e ao cabo, como se estaba acometéndose o tema do cambio climático, por exemplo, as praxis dentro do viñedo intentando evitar o tema de pesticidas, lóxicamente, e accións un poquinho máis naturais. Sito salientaba a acollida que tivo en Boloña a proposta galega nun espazo deseñado 100% pro público profesional. O responsable de Castes amósase satisfeito coa resposta que recibiu a proposta da nosa comunidade. Moi positiva, porque a xente viña especificamente por
por curiosidade, aparte a presentación non é habitual que che poñan Galicia a nivel mundial e non nos ubicaban, moita xente xa era coñecedora lóxicamente do que pasaba e acontecía en Galicia, pero moitos viñan xa con curiosidade de que era Galicia ao fin e ao cabo. E a resposta foi moi positiva, o sea, a mineralidade que trasladan os nosos viños, a riqueza de variedades, a riqueza de solos e demais, o perfil ao fin e ao cabo dos nosos viños eran cousas que sorprendían moito a xente ao fin e ao cabo. Un resultado óptimo que ten tamén o seu impacto económico. Grazas ao paso de Galicia pola feira, moitas adegas están agora en proceso de pechar novas vías de negocio. Os adegueiros que foron, pois, conseguiron presencia en outros países, ao fin e ao cabo, van a cerrar negocio, lóxicamente, de presencia, de representatividade, porque había moito importador, xa digo, e a nivel de Galicia, isto tamén foi algo levado a cabo xunto con a ACAL, da Xunta de Galicia, a xente de calidade alimentaria, e algo que é positivo no que hai na presencia de mercados internacionales ao fin e ao cabo. En este perfil, sobre todo, me refiero de cantinas, son bodegas, me refiero que están posicionados a nivel mundial nos mellores restaurantes do mundo, ao fin e ao cabo. Esta feira está posicionada para ese perfil de prescriptor, ao fin e ao cabo. Un balance positivo non só polo volume de negocio que se pode xerar a partir de agora, senón tamén pola presenza e perspectiva a curto prazo que conseguiu Galicia nesta feira. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Ruta do Viño Rías Baixas recibiu a visita de 14 estudantes internacionais e 2 profesores da Facultade de Turismo da Universidade da Coruña. O obxectivo desta iniciativa, que cumpre 8 anos, é permitir aos alumnos participantes aprender dende dentro a xestión desta asociación sen ánimo de lucro. O grupo, integrado por alumnos e docentes do Máster Oficial en Planificación e Xestión de Destinos e Produtos Turísticos da Universidade da Coruña, comezou a súa visita cunha charla impartida por Laura Expósito, técnica da ruta. Esta sesión serviu para introducir a asociación aos estudantes, que tiveron a oportunidade de preguntar todo tipo de cuestións relacionadas co funcionamento deste proxecto enoturístico. O seu principal interese foi o financiamento do organismo, xa que ao ser unha organización sen ánimo de lucro, depende de diversas axudas e fondos europeos para poder realizar as súas actividades de promoción. Despois da charla, os asistentes visitaron as adegas Gil e Armada en Cambados, onde fixeron un percorrido guiado a través da súa riqueza patrimonial, e o Pazo Baión, onde descubriron as súas amplas instalacións. O alumnado puido descubrir as singularidades enoturísticas de cada unha destas empresas asociadas á Ruta do Viño Rías Baixas, ademais de ter a oportunidade de degustar as súas elaboracións. Dende a ruta valóranse especialmente estas visitas de formación, pois consideran que son unha gran aprendizaxe práctica para os próximos profesionais do sector do turismo. Ademais, o enoturismo está en auxe e un dos segmentos futuros deste sector, que cobra unha gran relevancia en Galicia e especialmente en Rías Baixas, segundo revela o informe de análise da demanda turística realizado polo Observatorio Turístico das Rutas do Viño de España. De feito, a Ruta do Viño Rías Baixas é a máis desexada para futuras visitas polo enoturista en España, con case un 36%. A iso hai que engadir que o gasto medio experimentado polo enoturista é de case 200 euros por día e persoa, superando o gasto do turista estranxeiro e do nacional. No caso concreto de Rías Baixas, as viaxes adoitan realizarse en forma de escapadas de fin de semana ou pontes, establecéndose a estancia media en 2,47 días. O enoturismo, o lecer e a gastronomía conforman as principais motivacións da viaxe á Ruta do Viño Rías Baixas. Un veciño de Sanxenxo de 21 anos, gañador do 10º campeonato de sumillería Suso Domínguez. Justin González xogou tamén na casa, é estudante de segundo do ciclo superior de Dirección de Servizos de Restauración do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza, organizador da cita. Justin impúxose a outros 23 participantes procedentes de centros educativos de España e Portugal. Completaron o podio Isabel Mesones, alumna do CIFP Hostalería e Turismo de Xixón,
e Álvaro García, do Centro Vilamarín de Ourense. O xurado considerou que Justin González foi o mellor nas probas finais, que consistiron en preguntas teóricas sobre enoloxía e na disposición dun servizo de viño. No acto de clausura, o conselleiro Román Rodríguez puxo en valor a calidade do certame e do propio Carlos Oroza. Con orgullo, en primeiro lugar, do Carlos Oroza, onde estamos é que nos acollen e esperemos nos den ben de comer. Efectivamente. Decir que, xa sabedes todos, o centro de referencia de hostelería de España. E foi o centro que tivo unha maior puntuación de todos os institutos de España. O conselleiro de Educación aproveitou a ocasión para felicitar o equipo directivo do centro polo seu traballo e a súa capacidade para motivar o alumnado. A Manuel é o seu director, pero a todo o equipo que acompaña, que é un equipo moi numeroso, é un equipo moi numeroso que ao final a veces hai que pagarlle a todos. Pero hai que darlle as gracias polo traballo de motivación, ilusión, compromiso que teñen os seus alumnos. E iso é o que lle dá un protagonismo moi especial. No marco do acto, Rodríguez destacou a aposta pola formación profesional de Galicia e a capacidade de inserción no mercado laboral do seu alumnado. E realmente a FP sirve para a vida porque é un pequeno mundo, é como un mundo en miniatura da formación profesional de Galicia, onde temos máis de 65.000 alumnos que se colocan todos nos sectores productivos, nas empresas, temos de todo. Sumiller, auxiliantes de clínica, auxiliantes de enfermería, carpinteiros, electricistas, programadores. Bueno, é un pequeno mundo en miniatura da cual eu estou tremendamente orgulloso. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.